Imos ver como copiar unha imaxe a partir dunha fotografía en Macromedia Fireworks. Para iso o que facemos é abrir a nosa fotografía, redimensionar o tamaño que nos queiramos, para iso modificamos, lienzo, tamaño da imaxe para redimensionar. E temos esa imaxe creada como mapa de bits. Imos crear unha capa nova, situar esa capa nova sobre a capa da imaxe e bloqueamos a capa da imaxe que queremos copiar. O seguinte que faremos, neste caso o seguinte que faremos será sobre esa imaxe ir debuxando cada unha das partes. Ben, imos facer un poquinho de zoom para aproximarnos e imos comezar polo mango. Para facer o mango debuxámoslo coa ferramenta pluma, buscamos unha cor de recheo e debuxamos o mango coa ferramenta pluma. Facendo cada un deses puntos, imos debuxar o mango da nosa, neste caso, da nosa serra. Non hai problema porque nos saiamos un pouquiño porque podemos modificar cada un destes puntos. De acordo? Entón modificamos os puntos e temos o noso mango feito como debuxo. Como podemos mellorar ese mango? Pois simplemente escollendo un tipo de recheo. Escollemos un degradado, imos escollelo degradado lineal e imos escoller 3 cores. Unha cor máis oscura para o medio, unha cor máis clara para o extremo. E agora modificaremos ese degradado poñendo linealmente. Cambiamos a orientación do degradado e nos podría quedar algo máis ou menos así. Vai de claro, oscuro e outra vez claro. Que é o seguinte que facemos? Pois imos facer toda a estructura da nosa serra de arco. O mesmo que a ferramenta pluma, escollemos o recheo, empezaremos con recheo sólido en gris e facemos a estructura da nosa serra de arco. Curvamos un pouquinho os extremos e rematamos pechando. Esa será a nosa serra de arco. Esta parte nos queda un poquinho máis ancha, pois arreglamos. Modificamos un pouquinho esta parte da dereita. E o mesmo poderíamos aplicar un recheo por riba. Ben, faremos despois. Facemos agora a folla da serra. Imos a poñer noutra cor. Do mesmo xeito poderíamos facela coa ferramenta pluma ou coa ferramenta rectángulo, cun rectángulo redondeado. Imos a poñer de cor laranxa, dependendo de para que sexa a serra vai ser dunha cor ou doutra, e xiraremos un pouquiño hasta dar coa orientación que nos interesa para a serra. Como facemos para que teña dentes a serra? Pois poderemos facer despois debuxando unha liña só por un lado. Facemos agora unha liña desde aquí hasta aí que nos vai dar os dentes da serra. Cambiamos o seu ancho, vamos coller unha textura e escollemos o tipo de liña que queremos que sexa. Pois un confeti ou cuadros, nos podería dar ese toque de dentes de serra. Un píxel ou 2 píxeles. Iso podría ser os dentes da serra. Que nos queda por facer? Pois dúas peciñas rectangulares que serían o enganche dun lado ou o enganche do outro lado. Facémolas tamén ou ben con rectángulo ou ben con ferramenta pluma. Volver a facer con ferramenta pluma, sen liña, en cor gris clara. Pois facemos punto e punto, bloqueamos este trazado, e faremos punto e punto, outro punto aquí, outro aquí, e aí metemos un recheo e quitamos a liña. Xa temos a nosa figura case rematada.
enviamos para adiante a estrutura da serra e copiaremos e pegaremos esta peza que temos feita aquí. Situámola no outro lado, enviamos para o fondo e adaptamos o seu tamaño. Modificando os seus puntos, adaptamos o tamaño. Que o que nos interesa agora? Bueno, pois traer para o frente o mango, no panel de capas, traemos o mango máis arriba, facemos que non se vexa o fondo, e aí temos a nosa serra de arco debuxada. Como podemos mellorala? Bueno, pois con racheos, degradados e demais. Facemos unha mostra para o lateral da serra, podemos copiar e pegar e meter un racheo degradado, pode ser no contorno, pode ser lineal, entre cor negra e blanca, e reducindo a opacidade. Reducimos a opacidade do blanco, e reducimos a súa opacidade. Nos daría un aspecto máis de serra. Pois esta sería a maneira de copiar un debuxo con Macromedia Fireworks.